dos minutos. Bueno, en AGE estamos acostumbrados a los apagones informativos, co cual os que teñen que ver coa luz non nos afectan, non? Porque imos a facer intervención igualmente polo ben do tema que nos trata, que nos preocupa neste momento, que é o sector naval. Falábamos de que había 4 componentes fundamentais que marcaban o rumbo desastroso do naval galego. Un era o desastre organizativo producto dunha presidencia e dunhos cadros de dirección absolutamente inexpertos e ineficientes, unha política comercial e de contratos nefasta, o abandono absoluto dos cadros de persoal, fundamentalmente no que ten que ver coa idade media dos traballadores, que alcanza prácticamente os 60 anos, e tamén co aspecto formativo, sobre todo no que ten que ver non só co ámbito das enxeñerías, sino tamén coa formación profesional, co que ten que ver coas titulacións medias, e unha situación financiera agónica por parte de Navantia. Todos estes motivos, decíamos, justificaban a necesidade do establecemento dun plan industrial nun sector que se consideramos fundamentalmente estratégico para Galicia, por o seu valor engadido, por a súa incidencia no I+D+I, pero tamén fundamentalmente pola súa capacidade para xenerar emprego en Galicia. Unha situación na que, evidentemente, Ferrolterra, como todos sabemos, os datos nos falan dunha comarca que alcanza prácticamente o 30% do paro e, polo tanto, vive nun contexto agónico. O pasado mes de marzo, no Congreso dos Diputados, a proposta de Marea se aprobou, con apoio de todos os grupos, un plan industrial e un plan de inversións no sector naval de Navantia. Polo tanto, creemos que o goberno galego ten a responsabilidade de dar a cara neste sector, a pesar de ter votado en contra durante todos estes últimos anos, para apoiar un dique seco ou mesmo este plan industrial. E, polo tanto, nos creemos que o goberno galego se ten que implicar, primeiro, en exigir que se garanta a titularidade e a xestión pública dos asteleiros galegos. En segundo lugar, un plan para renovar as plantillas, un plan integral de formación para os traballadores, incidir en que se potencien as líneas de negocio tamén no sector civil, fundamental para a supervivencia dos asteleiros, a creación dun polo de investigación e innovación en contacto con a universidade, aquí sí, non como no caso dos drones, onde é puramente fume, unha renovación dos cadros directivos e un plan, dende logo, de financiamento que garanta a sostenibilidade dos asteleiros públicos. Estos son os retos verdadeiros dun sector verdadeiramente estratégico e onde Galicia é líder mundial e ten potencialidade para ser líder mundial, e non noutros sectores onde, evidentemente, o goberno galego quere facer un exercicio de propaganda. Polo tanto, imos apoiar esta iniciativa como non pode ser doutro xeito. Mas nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.